Vázquez debe ter en conta que entre defender a liberdade lingüística e non defendela non hai medias tintas. O PSOE galego debe elixir entre esa senda da sensatez, de poñerse a carón dos que defenden a liberdade, ou, pola contra, continuar secundando o Bloque Nacionalista Galego como fixo cando gobernaban xuntos en Galicia e como o mesmo expresidente Touriño recoñeceu públicamente. Por outra banda, se os socialistas teñen en conta que as políticas lingüísticas que impulsaron dende o goberno, xunto co Bloque Nacionalista Galego, recibiron un rexeitamento masivo nas urnas nas pasadas eleccións, e se queren seguir sendo unha alternativa ao goberno de Feijóo, non lles vai a quedar máis remedio que poñerse a favor do consenso. Esa é a elección a favor do Bloque Nacionalista Galego e da imposición ou a favor do consenso e da liberdade lingüística da man de todos os galegos. O señor Vázquez debe pensar seriamente se os seus votantes, se os seus afiliados queren que siga da man do Bloque Nacionalista Galego. Estamos convencidos de que non é así. É o momento que ten agora o Partido Socialista de soltar ese lastre, de abandonar o Bloque Nacionalista Galego na súa política de imposición e de unirse ao consenso lingüístico. Somos conscientes, como decía, de que Vázquez, se somete a referéndum no seu partido o situarse a carón do Bloque ou a situarse a carón dos que respaldan a igualdade e a liberdade lingüística, indudablemente non tería máis remedio que poñerse a carón do Partido Popular de Galicia buscando ese consenso lingüístico. O seu partido non desexa de ningún xeito ser levado de novo á cova lingüística do Bloque Nacionalista Galego e Vázquez ten agora a oportunidade de seguir ese camiño e de quitarse esa cruz que leva xa moitos anos a costas. A liberdade frente á imposición.